Hoxe é un día especial, hoxe é 21 de outubro, acaba de entrar en vigor a Lei 2022 de Memoria Democrática, con independencia da valoración que fagamos cada un de nós dela. Si é importante recoñecer que desde hoxe se recoñece, declara o carácter ilegal e radicalmente nulo de todas as condenas e sancións producidas por razóns políticas, ideolóxicas, de conciencia ou creencia religiosa durante a guerra, así como as sufridas polas mesmas causas durante a ditadura, independentemente da calificación xurídica utilizada para establecer ditas condenas e sancións. Igualmente, recoñécese e declárase a injustiza que supuso o exilio de moitos españois e españolas durante a guerra e a ditadura, así como calqueira das outras formas de violencias personais. Vale. Digo que, casualmente, o día da entrada en vigor desta lei, imos a falar dunha persona exiliada. Aquí Roberto Mera fala a historia, pon en coñecemento de todos nós a historia do seu tío bisavó. Aquí no medio do foro que temos hoxe, pois acabamos de ver a parientes de Vigo, de Alejandro Viana, hai de Josefina tamén, parientes descendentes da súa irmán tamén, de aquí de Marín. Empezamos o acto pois dando vos a benvida e recoñecendo que é unha honra ter connosco aquí a Roberto Mera, autor do libro que os presentamos, Alejandro Viana, un galego á fronte do rescate dos refuxiados republicanos, editado por Belagua Ediciones. Esta obra, como xa coñecedes polas notas de prensa que saiu estes días, resultou gañadora do Premio Antón Losada Diéguez de Investigación 2022. Noraboa. O xurado destacou a recuperación e investigación minuciosa sobre un persoeiro pouco recoñecido para o gran público, que desenvolveu un labor importante na recuperación da dignidade dos refuxiados españois perdedores da guerra e da súa evacuación a América, cunha ética estricta, e participou na súa evacuación. Roberto Mera recuperou do caixón das historias esquecidas ou non coñecidas a vida e a extraordinaria odisea de Alejandro Viana, deputado republicano, un home íntegro e entregado aos demais, que participou activamente na evacuación duns 17.000 refuxiados republicanos de Francia a diversos países da América. Os que tivemos a sorte de poder ler o libro, atopamos a historia dun dos voces generosos dos que fala o noso himno, dunha persona cunha enorme trayectoria política, humana, social, que sorprendentemente, ou non, tendo en conta a longa noite de pedra, nin é coñecida nin recoñecida polo pobo galego. A través dos seus 5 capítulos, Guerra, Refuxiados, Solidaridade, Inferno e Odisea, e con unha narración que engancha o lector, vivimos case en primeira persona a Odisea de Alejandro Viana. O libro recolle nas súas páxinas iniciais unha cita do protagonista realizada no París de 1940, que resume o seu inquebrantável amor polos demais. Como todo sacrificio, aínda o da miña vida, paréceme pequeno se é útil aos meus compatriotas que sufren privacións e dores que non nos alcanzan. Queimar a nosa vida levándoa até o sacrificio deles é o noso deber. E deste vencello familiar en Pontareas de Roberto con Alejandro Viana, viaxamos no tempo na búsqueda do vencello familiar da súa dona, a marinense Josefina de Outras Fábricas, nacida no ano 1886, do matrimonio de José de Outras Graña e Eloísa Fábregas Rocafort. Recomendo a lectura do artigo publicado no día de hoxe no xornal Novo de Galicia, e que pon en valor o papel de Josefina na odisea que viviu esta parella durante longos anos de separación. Os datos desta investigación familiar pola parte de Marín foron facilitados polo amigo Celso Milleiro, colaborador incansable da nosa asociación. O avó materno de Josefina
foi Juan Fábregas Nogueira, propietario dunha fábrica de salgadura no Forte, onde está agora aí a Escola Naval. A avoa materna, Josefa Rocafort Paracha, era tamén dona doutra industria salgadora na Mouta. A familia paterna de Josefina tamén estaba ligada á industria da salga, e o seu avó paterno, José Dotras Blanch, era dono dunha fábrica na Almuiña, aquí pertiño. Vemos claramente que a familia de orixe de Josefina tiñan un importante poder económico como empresarios da salga e da conserva no Marín da segunda metade do século XIX. Igualmente, diversos familiares de Josefina tiveron responsabilidades políticas na época. O seu avó, Juan Fábregas Nogueira, comentado antes, foi alcalde de Marín de 1859 a 1863. O seu cuñado, Ángel Casas González, foi alcalde de Marín de 1870 a 1872. E o seu tío avó, Juan Rocafort Paracha, industrial conserveiro, foi alcalde de Marín en 3 períodos: 1874-76, 1881-82 e, finalmente, 1884. Temos a coincidencia de que o protagonista do libro era o tío bisavó do autor, como xa dixen antes, e a súa dona en Marines, Josefina Dotras, era a tía bisavoa dos irmáns Casal Sánchez, varios dos cales estamos aquí conosco, entre eles o que foi alcalde de Marín, Augusto Casal Sánchez, do que se vai a cumprir no próximo mes 3 anos do seu pasamento. Grazas pola vosa compañía e que disfrutedes do relato. Bueno, non sei se escoitase ben, porque non sei ben colocado, non? Bueno, en primeiro lugar, moi boas tardes, noites a todos e a todas. Moitas grazas pola vosa asistencia. Grazas a Tino pola súa presentación, grazas á Asociación pola Recuperación da Memoria Histórica de Marín por colaborar na organización deste acto, o Museo Manuel Torres, a Celso Mulleiro tamén polo seu gran traballo de investigación e na parte que me toca a min, que ten que ver con o meu traballo por esa información que me facilitou tamén recentemente sobre a familia Josefina Dotras. Antes de empezar a exposición, vou poñer un audiovisual que dura pouco máis de 2 minutos, pero que resume en imaxes o que foi a vida de Alejandro Viana. Supoño que se ve aí, non? Que como aquí non controlo a pantalla... Sí. Ahora.
Bueno, eu sempre comezo estas presentacións, estas conferencias sobre o meu tío bisavó, comentando que para mí facer esta investigación, que agora culminou de unha maneira, o cristalizou neste libro, que é unha pequena parte da súa biografía, foi probablemente o máis importante que fixen na miña vida. Non o feito publicar un libro, que tamén o é, porque a primeira vez que o fago, sino o feito de recuperar esa vida que estaba prácticamente esquecida. A sensación que tiven durante todo o proceso de investigación, que empezou xa no ano 2000, estamos falando muitísimos anos, foi a de estar como resucitando a un morto, no sentido máis profundo da palabra, unha persoa que estaba morta e ademais sepultada no esquecemento, incluso no ámbito da súa propia familia, onde máis alá de cuestións, digamos, de índole afectiva e recordos xa moi lonxanos, pois prácticamente pouco se sabía sobre a súa trayectoria e todo o que fora a súa vida no ámbito social, empresarial e político, e especialmente despois do ano 36, onde tivo unha relevancia e unha épica especial. Eu que conste que xa dende moi novo, moi pequeno, sí que escoitei falar de Alejandro Viana, non sei, unha persoa descoñecida na miña vida, porque sempre que íamos a casa do meu avó, que era o seu sobrinho, Ponciano Mera Viana, pois con certa frecuencia saía a colación o famoso tío Alejandro, o seu tío, que ademais fora deputado, eso era motivo de orgullo na familia, ter un familiar deputado, e que ademais morrera en México, pero nada máis que se falaba deses datos, non se profundizaba en absoluto de nada máis, e así durante bastante tempo, este que vedes aquí é o meu avó, Ponciano Mera Viana, que de alguma maneira é a persoa que me conectou a min con aquel pasado e permitiu traer ao presente o seu tío. De feito, esa conexión co pasado vedes aí na foto do lado, onde está o meu avó, no frente de Teruel, no ano 38, perdón, na Guerra Civil, foi mobilizado, lógicamente, polas tropas franquistas, e cadra por ese prexuizo tamén que se me foi instalando a mí na cabeza, de que o meu avó fora a guerra no bando de Franco, como se fora voluntario, cando en realidade, evidentemente, cando un é moi novo non sabe que un rapaz de Ponteareas no ano 36 non elixía bando, tiña que ir a onde lle mandaban. Como digo, se cadra, eso foi tamén o que fixo que durante moito tempo non tivera especial interese en saber algo máis do tío Alejandro. Ata que pasado xa un certo tempo, cando un xa ten uns certos coñecementos históricos e políticos e inquedanzas, pois un día, de casualidade, digamos que fixen a ecuación, dixe, deputado en México, cando un sabe que México foi o destino principal dos exiliados da Segunda República, pensei que o mellor fora deputado republicano e decidí preguntarlle ao avó, que me confirmou esa hipótese, e me dixo que efectivamente fora deputado republicano e morrera en México en condición de exiliado. Estamos falando xa do ano 2000, es decir, xa pasaran bastantes anos, xa tiña prácticamente 30 anos, e nese momento o meu avó, o darme resposta a ese interrogante, saca dun caixón unha carpetiña donde tiña un par de cousas, unha delas é este recorte do Faro de Vigo do ano 97, daquelas crónicas que se facían sobre a historia de Vigo, sobre personaxes da historia de Vigo, donde se falaba Alejandro Viana e se comentaba que fora un personaxe moi relevante no primeiro tercio do século XX na cidade, tanto no plano empresarial, como social, como político, e ademais, nesa mesma reportaxe se engadía unhas referencias a que durante a Guerra Civil e no exilio fixera certos labores humanitarios. Non era moita información, e moi detallada, máis ben en base a informacións casi orais e testimoniais, pero era suficiente, xunto con algunha fotografía, como vou ainda guardala tamén, do seu tío, algunha postal enviada dende México, foi dabondo como para decir, que hai que investigar, hai que saber algo máis sobre o famoso tío Alejandro. A partir de aí, empezou un traballo de investigación, primeiro, evidentemente, contactando con todas as persoas que aínda vivían naquele momento, que coñeceran directamente a Alejandro Viana, ademais do meu propio avó, algúns sobrinhos de Josefina e de Alejandro Viana, por parte da muller, algúns persoeiros do exilio que todavía tamén vivían nesa altura e que tamén o coñeceran. Co tempo, a verdade é que lamentei ter feito esa ecuación tan tarde, porque logo me dei conta de que moita xente morrera nos anos 90 e xa non me podían ter aportado solamente moita información e cousas de moito interese, pero xa non era posible. Ainda así, eso permitiu sacar bastante información e, sobre todo, pistas e indicios que orientaran un pouco o resto da investigación. Tamén permitiu acceder a información gráfica, a certa correspondencia, pero sobre todo información gráfica, como documentación gráfica, como pode ser fotografías de algúns familiares. En este sentido, teño que agradecer a familia de Carlos Dotras,
que me regalara, de feito, un álbum de fotografías, unhas 40, 50 fotos que son un auténtico luxo, non? Da vida de Alejandro Viana nos anos 10, 20, 30, hasta o 52, que falece en México. Aquí tedes un pequeno exemplo desas imaxes, esas fotografías, e a partir de aí xa se empezou un traballo de investigación en arquivos, no Estado, en Madrid, en Salamanca, en Bilbao, de forzas políticas, de fundacións privadas, de institucións públicas, en Portugal, en Galicia, en Francia, en México. Un traballo de investigación que rapidamente me permite comprobar que o rastro documental que deixara Viana fora espectacular, era inmenso. En moi pouco tempo empecé a acumular documentación a nivel de hemeroteca, era impresionante todas as referencias que había a súa actividade política, empresarial e social en Vigo, tanto en el pueblo gallego como no Faro de Vigo. Fui xuntando centos, non miles de documentos, muitísima correspondencia, centos de cartas del atopadas na Fundación Sabino Arana en Euskadi, da súa etapa xa en Francia, e, por tanto, un gasto documental que venían a ser como milleiros de pezas dun puzzle que estaba empezando a montar e que finalmente, afortunadamente, fui capaz de completar. Non é que non boto en falta realmente a día de hoxe, que non quere dicir que podan aparecer novas cousas, pero non hai ninguna lagoa relevante en todo o que é o seu percorrido vital que fui recuperando a través dese traballo de investigación. Nesa investigación tamén foi importante unha fonte de información como son os libros de memorias de exiliados, libros que moitos exiliados non son persoas recoñecidas a nivel político, son persoas máis anónimas, ao chegar a América decidían escribir as súas vivencias, o que viviran na Guerra Civil, o que viviran no exilio, en concreto en Francia, e libros nos que moitas veces hai moitas referencias a Alejandro Viana de persoas que saíron de Francia precisamente a través das súas xestións e da súa actividade. Persoas que incluso poñen en primeira persoa a falar a Alejandro Viana nos seus libros, como neste caso de Mi exilio, de Ramón López Barrantes, que fora o presidente do Banco Exterior de España e que serviu, por exemplo, para saber que pasou, que facía Viana, que pensaba e que sentía Viana en xuño do ano 1940, xa coa ocupación nazi en Burdeos, nunha situación moi tráxica e dramática. E gracias a este libro, esa peza do puzzle que me faltaba e que seguramente non a teria topado por ninguna outra fonte, gracias a que isto me escribiu un libro e contou as súas vivencias e recordou en concreto ese contacto con Viana directo ali, pois permitiu tamén recuperar esa parte da súa vida. Bueno, no ano 2010 aproximadamente, depois de 10 anos xa o material era inmenso e daba xa para redactar e para escribir unha biografía. Fíxeno como unha especie de traballo académico, por decirlo así, un traballo moi extenso, moi denso, en un estilo tamén, como digo, moi académico. Este libro ten, para que vos fagades unha idea, este libro ten 260 páxinas. O traballo de investigación propiamente dito a día de hoxe, se o trasladamos a este formato, estaríamos falando máis ou menos de 1.400, 1.600 páxinas, o que dá unha idea desde o punto de vista cuantitativo do que é a vida de Alejandro Viana. Bueno, eso serviu, en primeiro lugar, redactar ese traballo para leer yo mo avó antes de que morrera no ano 2013 con 101 anos, pero con moita lucidez, pude escoitar a miña voz durante moitas semanas por capítulos a vida do seu querido tío e, aínda que pudiera parecer que entón a investigación podía estar rematada, en realidad a investigación non rematou e non creo que remate nunca, realmente sigue aberta de forma permanente, sobre que sobre isto saberá moito Celso, non? Do que o día a día das investigacións, sobre todo de persoeiros como Alejandro Viana. Entre outros motivos non rematou porque, con todos os adiantos técnicos que ten habido nos últimos tempos, pois agora aparece moita información que se digitaliza en moitos arquivos e fundacións, que antes era necesario para atopala, primeiro ter algunha pista, algún indicio que te levara a ese arquivo e logo ter a sorte de atopalo, non? E ademais dedicándolle moito tempo. Hoxe en día, con esos procesos de digitalización da documentación de moitos arquivos, eso facilita que a través de búsquedas moi sinxelas en internet un poda atopar cousas incluso a veces insospeitadas. A mí pasoume, de feito, este é un exemplo, facendo esas búsquedas que fago periódicamente hai uns anos, de repente me aparecen 30 cartas aproximadamente de Alejandro Viana a Bernardino Machado. Bernardino Machado fora o presidente da República Portuguesa, que se exiliou cando empezou a ditadura de Salazar a Galicia, que se instala na Guarda, e esta correspondencia me permite descubrir que Alejandro Viana era, na práctica, o seu anfitrión aquí en Galicia, incluso se encargaba de comprarle os zapatos ás súas fillas, como conta nalgúna desas cartas, pagarlle a pensión, o aloxamento a exiliados portugueses en Vigo, e donde fala incluso de moitas cuestións de índole política. A mí nunca se me tería ocurrido ir á Fundación Mario Soares, ao arquivo Bernardino Machado, a buscar algo sobre Alejandro Viana, porque non tiña nin o máis mínimo indicio,
ni a máis mínima información que me relacionara Alejandro Viana con Bernardino Machado. O feito de que eles digitalizaran esas cartas, as colgaran en internet, puxeran cartas de Alejandro Viana a Bernardino Machado, permitiu que eso salira a luz. Non era unha peza de puzzle que eu botara en falta, pero ao final é unha peza de puzzle que enriquece ainda máis esa increíble vida, non? Bueno, cando xa o traballo está feito neses termos, hai unha necesidade, lóxicamente, de que non quede simplemente no ámbito da familia máis próxima e que popularicemos e demos a coñecer a figura de Alejandro Viana a poboación en xeral. Iso, lóxicamente, implica, por un lado, ou implicaba, por un lado, resumir o traballo. Eu o que non quería era publicar un libro de 1400, nin de 800, nin de 600 páxinas, que para investigadores está moi ben, e o agradecemos cando facemos as nosas investigacións, pero que se do que se trata é que sirvan como ferramenta para divulgar a vida dunha persoa dunha forma asequible para a poboación en xeral, obriga, lóxicamente, a resumilo dunha forma drástica, non? Bueno, eso era complicado, para mí resumir non se me dá moi ben, espero xe non dar exemplo, pero é unha cuestión complicada tamén cando ademais hai unha relación afectiva co personaxe que é o protagonista da historia e donde aún todo lle parece importante, e vai empezar a recortar, pois non sabes moi ben que cousas vas a eliminar e de alguma maneira vas a privar a poboación en xeral e incluso a investigadores do seu coñecemento. Ainda así, e con moito esforzo e moito sufrimento, o objetivo conseguiuse porque efectivamente 200 e pico páxinas é unha dimensión máis que asequible para a lectura dun libro destas características. Está ben conseguido, porque sí, sí. Tamén é certo que para conseguilo se recurriu a unha fórmula moi doada, que era contar só unha pequena parte da súa vida, moi intensa, pero pequena temporalmente, porque o libro realmente conta a súa vida a partir do ano 36, non? Toda a súa etapa anterior en Vigo, fundamentalmente, aquí se despacha en un folio, unha páxina media, simplemente a efectos de contextualizar que era Alejandro Viana para o lector cando se aproxima a súa figura nese ano 1936. Por outro lado, tamén había que facelo ameno, non chega con que sexa un libro curto, non? E non especialmente extenso, había que intentar facelo ameno. Eu, de dotes literarias, nada, cero patatero, eu me dedico a facer demandas xudiciais e a veces notas de prensa, pero para facer un libro me parecía un reto, vamos, inasequible, non? E depois darlle moitas voltas e pensar como explicar, non? Esa vida de Alejandro Viana, me acabei dando conta que era máis sinxelo do que me parecía. E a solución consistía, e foi o que fixe finalmente, en aproveitar o valor que tiñan os materiais dos que dispuña. Entre outros motivos, porque a xente naquela época escribía, falaba e escribía, sobre todo escribía dunha forma moi diferente a como facemos nós hoxe en día. Escribía casi dunha forma literaria, non? E eu, efectivamente, decateime, dándolle voltas e mirando de novo a correspondencia de Alejandro Viana, outros personaxes, e para que vou a darlle voltas como escribir ou explicar o que foi a vida de Alejandro Viana, se xa todos os personaxes dos que teño toda a súa documentación, eses informes dos servizos franquistas, esas memorias de exiliados, esas cartas, esa correspondencia, xa está redactada dunha forma que xa leva implícita ese estilo, digamos, case literario. Entón, o que fixen basicamente foi poñer a falar os protagonistas, eu ordenar, digamos, os materiais, facer un fío argumental e unha estructura que fora, na medida posible, áxil, pero, sobre todo, que eu, como narrador, tivera a menor presencia posible, non? O libro, con todo, ainda así, en la que por momentos pode parecer casi unha novela, non por mérito meu, sino precisamente polo valor deses materiais, esas conversas cruzadas a través da correspondencia, que a veces parece que son diálogos máis propios dunha novela, e tendo en conta que o contido, ademais, en si mesmo épico, porque foi o que tocou vivir e o que ele decidiu tamén facer nese momento da súa vida, como digo, está en todo caso baseado todo en documentos e na realidade, é dicir, non tomei ninguna licencia artística, por decirlo así, ainda que poda haber momentos incluso que pareza, hai unha pasaxe cando escapa de Figueres para cruzar os Pirineos rumbo a Francia en coche e se di que ese día era un día soleado, non é unha licencia artística que me tomara e que me inventaba facer esa pasaxe bonita, é o que di unha testemunha que me está en YouTube colgada, que acompañaba a Viana nese vehículo, ademais, e esa persoa di que ese día era un día soleado, se o di unha persoa que estaba ali, está máis que comprobado e confirmado e verificado. Bueno, ademais de facelo ameno e ademais de resumilo, tamén era necesario atopar quen o publicara. E, nese sentido, tive tamén a fortuna e a sorte de dar con a editorial Belagua Ediciones, unha editorial modesta de Vigo, pero comprometida e implicada con este tipo de traballos, que
apostou con todo entusiasmo por este proxecto, que fixo un traballo que creo, non é que entenda moito, pero desde a maquetación, da presentación, das fotografías, etc. É un traballo bonito e feito con moito cariño, e que nesa aposta agora decidiu tamén, e recentemente saiu, en breve estará xa disponible, aquí tamén temos algúns, publicar a edición en castelán, para tamén poder achegar a figura de Alejandro Viana ao resto do Estado e tamén a América, onde viven, por certo, moitos descendentes de moitos dos exiliados que saíron de Francia grazas ao seu traballo. Bueno, ese sofrimento e esa privación á sociedade e, sobre todo, investigadores de toda a información que está no traballo de investigación, solucionámoslo ao final dunha forma, creo que bastante satisfactoria, que foi con isto que vedes na pantalla, que é unha páxina web, www.alejandroviana.gal, unha páxina modesta, pero moi práctica para a finalidade que se perseguía, que era precisamente facer compatible as dúas cousas, chegar con un libro ao público en xeral, dunha forma doada, pero ao mesmo tempo facilitar iso a todos os investigadores que podan acceder a toda a información que lles pode ser da súa utilidade. Aquí nesta páxina están, por exemplo, colgadas todas as fotografías que fomos atopando ao longo de toda a investigación, que tamén permite que a xente poda identificar personaxes que eu descoñezo quenes son, que moitas veces aparecen en algunhas desas imaxes, e en breve estará o traballo de investigación completo disponible para toda a xente, e tamén permitirá que algúns que poden decir, bueno, aquí cosas que o narrador comenta e non aparece de onde saen, pois aí se pode verificar, porque o libro, precisamente para non facelo moi lento na súa lectura, únicamente leva notas a pé de páxina para referirse a aquelas cousas que se recollen literalmente, esa correspondencia, pero hai cousas que eu afirmo como narrador que para non facer lenta lectura non se está de forma sistemática citando a fonte concreta, pero vai estar, como digo, disponible para calquera persoa que teña interese en particular sobre algún deses datos. Bueno, eu dicía antes que a historia de Alejandro Viana no libro empeza no ano 36. En 1936 Alejandro Viana tiña xa 59 anos, o sea que non era un rapaz, xa tiña unha vida longa, percorrida e ademais tamén moi intensa. Por iso nestas presentacións me paro bastante, o fago máis fincapé especialmente nesa etapa da súa vida, porque no libro non se conta gran cousa, como decía antes, e vai servir para que moitos dos próximos lectores, futuros lectores, teñan máis facilidade para poñerse na pel de Alejandro Viana e entender moito mellor o que pudo supoñer para él o que se conta neste libro, non? Viana naceu en Pontarés en 1877, na Praza Maior de Pontareas, no fondo aí onde vedes ese círculo, pero moi pronto se marcha para Vigo, con 14 anos concretamente, non tiña formación, non fixera estudos, pero a familia manda para Vigo, eso se acordou ainda mo avó, de escoitalo na familia, e a súa nai, o sea, a súa aboa, a aboa do meu avó, a nai de Alejandro Viana, porque o rapaz destacaba, se miraba que era espabilado, que tiña aptitudes, capacidades, e o mandan para Vigo a traballar e tamén a aloxarse en varias familias adiñeiradas de Pontarés que estaban afincadas en Vigo, os Orbones, os Garra, bueno, persoas, familias coñecidas de Pontarés adiñeiradas que tiñan negocios importantes ali na cidade. El, ao mesmo tempo que empeza a traballar neses negocios como dependente de comercio, empeza tamén a formarse, estos son gracias aos ecos de sociedade do Foro de Vigo, que daquela contaban estas cousas, onde falan que estaba no círculo mercantil, facendo estudios mercantís, contáveis, con moi boas notas, ademais, e, efectivamente, esas actitudes as pode xa poner en práctica xa con 20 e poucos anos, cando se convirte en xerente, en apoderado desta empresa. Jimeno e compañía, da que en poucos anos vai converterse en un dos tres socios, unha empresa moi curiosa, como vedes aí, importadora e exportadora de ovos, unha empresa que tiña na práctica casi un monopolio da recollida de ovos en todo o sur de Galicia, o norte de Portugal, ata Porto, ata Matosiños, con delegacións e almacéns por muitísimas vilas, cidades, en Vigo con unhas instalacións centrais en Guixar, moi avanzadas, incluso con cámaras frigoríficas que eran un avance absoluto para esa época, e esta actividade vai explicar en boa medida, non únicamente esta actividade, pero vai explicar en boa medida a fortuna que vai conseguir Alejandro Viana ao longo dos anos. Unha fortuna que no ano 36 a Guardia Civil, nos seus informes que fai cando se produce o golpe de Estado, cifra nunha cuantía que trasladado a euros actuais con un certo rigor estaríamos falando de entre 3 e 4 millóns de euros actuais. Como digo, vindo da nada, por iso dicíamos que era unha persoa feita a si mesma, de orixes moi humildes, pero que se vai abrindo camiño coas súas aptitudes e coas súas capacidades.
Para que nos fades unha idea da importancia, da relevancia que tiña esta empresa, na primeira década do século XX, según teses doutorais feitas sobre esta cuestión, no Porto de Vigo as exportacións de ovos representaban o 20% das exportacións, por enriba das conservas. E conserveiras había entre 10 e 20 na ría de Vigo, e empresas dedicadas a isto, basicamente había esta, uns anos depois haberá outra máis, pero prácticamente, como dicía antes, tiña de facto, que podemos chamar un monopolio nesta actividade, e representando ese volumen de exportación, pois nos podemos facer esa idea de esa fortuna que xenera esta actividade. Pouco tempo despois, esta empresa, e Alejandro Viana tamén, se dedica tamén á conserva. El vai ser de feito directivo da Unión de Fabricantes de Conservas da ría de Vigo durante bastantes anos. Vai ser tamén, durante anos, o representante dos exportadores do Porto de Vigo, facendo innumerables xestións ante o Goberno do Estado en defensa dos intereses dos exportadores do Porto da cidade. E no ano 1908 vai acontecer tamén algo moi importante na súa vida, e que ten moita relación tamén con Marín, que é o seu casamento con Josefina de outras Fábregas, de familia catalán, tamén persoas, primeiro da Salgadura, familia da Salgadura, despois da conserva, conservas de outras, que vai a unha actividade que vai funcionar prácticamente hasta os 50 e 60, e, como digo, isto vai supoñer, de alguma maneira, xa a súa introducción definitiva na burguesía industrial viguesa de principios do século XX. Bueno, nas súas actividades económicas posteriores, ao longo dos anos seguintes e das décadas seguintes, pois el vai ser vogal da Caixa de Aforros de Vigo, vai ser accionista do Banco de Vigo e tamén membro da Comisión de Acreedores cando quebra este banco, vai ser tamén vicepresidente do Consello de Administración da promotora do Estadio de Balaídos nos anos 20, vai estar implicado en moitísimas actividades económicas e mercantis, algunhas con personaxes coñecidos dos que somos da zona aquí do entorno de Vigo, como Bandeira, que tiña bodegas Bandeira en Vigo, na zona do Calvario, unha empresa pesqueira, e nos anos 30 vai acabar sendo, ademais, presidente dunhas principais empresas da cidade de Vigo, que era Tranvías Eléctricos de Vigo, onde Viana máis se nomeaba presidente, máis se accionista, entre outras cosas porque se trataba de intentar rescatar a empresa que estaba pasando uns momentos complicados, e Viana tiña sona de ser unha persona con capacidade precisamente para levantar empresas que estaban en situacións moi complicadas. E tivo éxito porque a empresa continúa a día de hoxe. Efectivamente. Ainda que el poucos anos pudo estar, porque co golpe de Estado unha das consecuencias foi a súa destitución inmediata pola autoridade gobernativa. Bueno, froito de toda esta actividade empresarial, el tiña moita relación con Portugal, xa dicíamos antes que o dos ovos tiñan actividade tamén en Portugal, tanta era a súa actividade ali que o meu avó recordaba que Viana tiña todo o ano alugada unha habitación nun hotel de Porto, é dicir, estaba con tanta frecuencia en Portugal, non só aí, tamén na correspondencia con Bernardo Machado, aparte en estancias dun mes, en Pazos de Brandao, en moitas zonas de Portugal, en moitos balnearios, que é onde veraneaban e onde pasaban o seu tempo de ocio as persoas adiñeiradas, de que moitas das fotos sexan de balnearios. Aí vedes con persoas que, por certo, ainda non sei quen é, en Portugal. Bueno, en paralelo coa súa actividade industrial e empresarial, e como era moi habitual, sobre todo en persoas como a él, de extracción humilde, con un compromiso social, pois, en paralelo, tamén desenvolve unha actividade social na cidade de Vigo moi intensa e importante. El vai ser, por exemplo, presidente do Círculo Mercantil de Vigo, que é toda unha institución na cidade no primeiro terzo do século XX, e o vedes nun encontro con directivos do Mercantil de Vigo e da Coruña. El vai ser tamén un dos cofundadores e o primeiro conselleiro delegado da editorial que publica El Pueblo Gallego, o principal xornal do primeiro terzo do século XX en Galicia. Ele é íntimo amigo, de feito, de Portela Valladares, con quen ten unha gran amizade. Vai estar implicado en moitísimas actividades de índole social na cidade, vai ser un dos fundadores do Ateneo da cidade, vai tamén a participar en moitas actividades altruistas, filantrópicas, moi propio tamén de persoeiros como Alejandro Viana. Ele ten moita amizade, por exemplo, con Eugenio Fadrique, tamén do mundo da conserva, na Casa da Caridade. De feito, el crea unha fundación porque lle fan varias homenaxes na cidade, onde os vecinos recadan fondos para dedicarlos a unha homenaxe a Alejandro Viana, e el decide dedicalo a constituir unha fundación de apoio á infancia con eses cartos, e esa filantropía a leva incluso a súa propia vida, non? Porque, de feito, Alejandro Viana e Josefina doutras non tiveron fillos, pero acolleron, a principios do século XX, acolleron como verdadeiros fillos a 6 sobriños, fillos dunha irmán de Alejandro Viana que morre,
e que ao quedar orfos de nai, o pai os abandona, eso se acordaba o avó cando chegaron a Pontareas prácticamente descalzos, unha situación lamentable, e Alejandro Viana e Josefina deciden acolleros na súa casa en Vigo e os van a cuidar e educar como se foran os seus propios fillos, dándolle formación e dándolle todo o que necesitan. Aquí tedes unha imaxe, entre outras, de Alejandro Viana, Josefina, coa nai de Josefina, Eloísa Fábregas, e dúas desas sobriñas. Bueno, como un exemplo tamén curioso e anecdótico desa actividade filantrópica, e tedes, por exemplo, unha reseña no xornal Galicia dun partido benéfico entre o Celta e o Porto en 1924, organizado por Alejandro Viana en Portugal para recadar fondos para un sanatorio, un hospital en Portugal. Bueno, como consecuencia de toda esa actividade social, empresarial, a súa actividade, as súas relacións, o seu ámbito de relacións, pois é moi amplo e con persoeiros moi coñecidos. Vades ir vendo, a medida que va avanzando a exposición, como van saindo personaxes que acompañan a súa vida Alejandro Viana, que son sobradamente coñecidos de todos e todas nós. Bueno, aquí neste caso temos a Amado Garra, Pontearea moi coñecido e reconhecido na nosa localidade, un dos líderes agraristas por excelencia do momento agrario no noso país, aí no ano 34, no centro. Aquí temos, por exemplo, de Baleario a Viana con Cesario Corval, o doutor Corval, que en Vigo ten unha rúa dedicada, coñecido como médico dos pobres. Ele era íntimo amigo tamén de Alejandro Viana, con que pasaba moitas tempadas en Mondariz Balneario. Aquí temos outra imaxe de un acto oficial, aquí con Gregorio Espino, que é o home que vedes aí con un bastón de bigote, Viana a dereita no círculo, un acto en Vigo con Calvo Sotelo, que daquela era ministro. Bueno, aquí tedes outras imaxes de Alejandro Viana con outros personaxes da época, neste caso de Mondariz Balneario, nos anos 20. Como boa mostra da relevancia que tiña Alejandro Viana na cidade de Vigo nese primeiro terzo do século XX, temos esta referencia que se fai a él neste libro Tratado de Villismo de Bernardo Bernárdez, do ano 1932, onde se fai unha semblanza e un recoñecemento elogioso da figura de Alejandro Viana, incluso apuntando un pouco como era o seu carácter, que os que leades o libro verédelo aí claramente reflectido, cando di que era puntilloso en cuestións do ben público, sereno, recto, inflexible, constante ao servizo de toda causa de xustiza, etc. Bueno, en paralelo coa actividade social, coa actividade empresarial, tamén, lóxicamente, se implica na actividade política. Ele é republicano, ele empeza xa dende moi novo tamén da man de Amado Garra, seu amigo con que tamén convive coa familia Garra en Vigo, que vive durante anos, na súa posadolescencia. El se introduce no republicanismo a través do Partido Republicano Vigués de Amado Garra, participa como candidato en diferentes eleccións municipais na segunda década do século XX, e aquí vedes tamén parte da súa actividade o leva incluso a rematar na cadea. No ano 17 hai unha folga xeral que cuestiona a monarquía do momento, digamos, republicano, e son detidos muitísimas persoas en Vigo, non só sindicalistas, obreiros, tamén nos chama un pouco a atención na actualidade, esa diferencia cos tempos, moitos profesionais liberais, abogados, médicos, industriais, como Alejandro Viana, comerciantes, que defendían os valores democráticos, os valores republicanos, e que, como digo, son encarcerados, se encarceraron no Castelo do Castro durante varios meses, ata que finalmente son postos todos en liberdade. Nos anos 20, ese vai implicar na actividade xa municipal, na política municipal, vai ser tenente de alcalde na cidade de Vigo, no goberno que preside Gregorio Espino. Aquí vedes unha imaxe no ano 25, justamente coincidindo coa dimisión de Gregorio Espino como alcalde e quedando Alejandro Viana no seu lugar como alcalde da cidade, a pesar de que se lle pedía que continuara exercendo o seu cargo. El tamén vai presentar logo a dimisión por razóns que ahora non vamos a entrar en detalles. Eu espero algún día publicar a outra parte da vida de Alejandro Viana anterior ao 36, e aí se contarán eses detalles máis profundamente. Con todo, sí que é interesante, dunha forma moi rápida, con unha pincelada, pero que importante, o traballo que fixo Viana nos 3 anos que estivo no Concello como Concello de Facenda, como alcalde. Ele era o motor do goberno, era realmente o que estaba todos os días nos medios de comunicación defendendo a acción do goberno, dando resposta á oposición. Espino era máis unha figura institucional, Viana era realmente o que estaba máis no día a día, cunha implicación absoluta. Vedes aquí nesta
Fra Serel, recollida no pueblo gallego, esa mentalidade que tiña, que era moi avanzada máis para esa época. El pon en marcha todo un modelo, digamos, de impositivo, novas figuras tributarias, que eran toda unha novidade e que xenera unha reacción digamos, dos poderes fácticos da cidade virulenta, que se focaliza máis na súa persoa, que curiosamente era tamén desa clase social, non? Chama un pouco a atención ver cando di que non cree que sexa moito pedir as clases pudentes, el tamén non? Forma parte desas clases, pero o primeiro que está dicindo que hai que arrimar o hombro e que hai que contribuir a mellora colectiva e a mellora da cidade. Tiene unha visión do público realmente espectacular, sobre todo para os tempos dos que estamos falando. Chegamos xa aos anos 30, un pouco antes xa da proclamación da República. Aquí vemos, por exemplo, a Viana compartindo presidencia nun acto con Otero Pedrallo, con Portela Valladares, con Álvarez Gallego ou con Enrique Peinador, un acto, digamos, xa se di aí, de anticaciquil e de afirmación galega. Chegamos xa á Segunda República. Viana se converte no presidente provincial de Izquierda Republicana, o partido de Manuel Azaña, que é logo presidente da República. Dentro da súa actividade como presidente da Izquierda Republicana vai ser tamén candidato no ano 33 nas eleccións xerais, non sae elixido nesa candidatura de Izquierda Republicana, onde xa participan galeguistas, agraristas, etc. Aquí tedes, por exemplo, unha entrevista con el no ano 33 en el pueblo gallego, que sirve tamén para coñecer un pouco a súa ideoloxía, a súa visión, a visión que tiña, por exemplo, do capitalismo, como explica a preocupación que ten porque o maquinismo, que era como chamaban naquele momento, poda deixar na indixencia a millóns de persoas e como, por tanto, é importante facer un traballo digamos, na acción política que evite eses riscos. E durante estes anos da República, el vai tamén manter esa relación que falábamos antes con Bernardino Machado, pero tamén vai ter unha relación moi intensa cos galeguistas. O Partido de Izquierda Republicana, sobre todo a partir do momento que empeza a campaña a prol do Estatuto de Autonomía, ten unha relación casi de hermandade, por decirlo así, co Partido de Izquierda Republicana, e Alejandro Viana aparece participando na presidencia dos actos dos galeguistas en Vigo, o banquete das Cabañas, o Xantar da Barxa, con Castelao, con Alexandre Bóveda, con Valentín Paz Andrade, intervindo tamén o propio Alejandro Viana neses actos en representación de Izquierda Republicana. Hai correspondencia de Alejandro Viana, hai vedes algunhas cartas, por exemplo, cartas con Alexandre Bóveda no ano 34, respostas tamén de Alexandre Bóveda a Alejandro Viana, e chegamos ao ano 1936, mes de febreiro, hai de novo eleccións xerais e Alejandro Viana preséntase como candidato na candidatura da Fronte Popular, con Castelao, con os galeguistas, socialistas, comunistas, agraristas, republicanos, e desta volta si xa elixido deputado pola circunscripción de Pontevedra. É o candidato máis votado na cidade de Vigo, daquela eran listas abertas, ele supera incluso a Castelao, que era o candidato máis votado na provincia na súa cidade, é o máis apoiado, e aí vedes nesa orla, que son todos deputados da Segunda República pola Fronte Popular, no recado dos deputados galegos, ampliado a dereita, aí vedes a Alejandro Viana abaixo, arriba a dereita, no círculo inconfundible, Castelao, a esquerda de Castelao está Osorio Tafal, que foi alcalde de Pontevedra, íntimo amigo de Alejandro Viana, unha das fillas de Osorio Tafal, que ainda vive, é a fillada de Alejandro Viana. A esquerda de Alejandro Viana está Suárez Picallo, o deputado galeguista con que Viana vai ter tamén moita relación durante todos os anos da Guerra Civil. E, bueno, sale elixido deputado. Aquí vedes unha reseña nun xornal, o Xornal del País, sobre a súa entrada no Congreso dos Deputados, e empeza a súa actividade como membro das Cortes, que o leva no mes de xuño a vir a Galicia, a Vigo, para participar no referendo do Estatuto de Autonomía de Galicia o 28 de xuño. Ven aquí, vota, e o día seguinte regresa a Madrid para continuar o seu traballo como deputado. O seu traballo que inclúe, entre outras cousas, isto que vedes nesta fotografía, que é entregar o Estatuto de Autonomía que foi plebiscitado aquí en Galicia, tanto o presidente da República, Manuel Azaña, como o presidente das Cortes, que é a foto que vedes aquí, con esa comisión formada, e vedes a Viana á esquerda, no centro, con bigote tamén un círculo, ese Martínez Garrido, o alcalde de Vigo, a dereita vedes tamén ao fondo a Castelao, aí hai presidentes das deputacións provinciais, alcalde das principais cidades de Galicia, esa muller que vedes que é a única muller, é a dona de Ángel Casal, o alcalde
de Santiago de Compostela. Isto é o 15 de xullo, a mesma presentación se fai o 17 de xullo, a véspera do golpe de Estado a Manuel Azaña, na que tamén Alejandro Viana tamén está presente e participa. Bueno, aquí é onde realmente empeza o libro. Todo o que contei hasta agora no libro se despacha en 20 liñas, non? Pero creo que é importante, creo que agora os que estades aquí podem facervos moito mellor a idea de quen é Alejandro Viana neste punto de inflexión, neste momento que vai ser determinante na súa vida, eso que poñamos no vídeo de esa vida truncada, non? Que vai significar o golpe de Estado do ano 36. E este é o momento para facerse tamén, para facérmonos unha reflexión, non? Sabendo xa que era Viana, que vida tivera el, xa o fora todo en Vigo, el mesmo recoñece en entrevistas cando sai diputado, que para ele iso é como un símbolo sagrado, unha persoa con esa mentalidade daquela época de xente que se mete na política xa nun momento da súa madurez, donde xa o foron todo, donde teñen a súa vida xa máis que arranxada, e deciden facelo como unha forma de devolverlle á sociedade o que eles consideran que a sociedade lles deu a eles, sobre todo cando veñen de orixes moi humildes, como no seu caso, non? El mesmo di que é como un símbolo sagrado, etc. Xa o foi todo na cidade, como pudechedes ver, e está, non digo na última etapa da súa vida, pero xa nunha etapa de moita madurez, donde, bueno, pues vai a desenvolver esa actividade con toda a ilusión en Madrid como deputado. Bueno, o último que se podía imaginar Alejandro Viana cando o 29 de xuño se marcha para Madrid é que nunca máis iba a volver a súa casa, que nunca máis iba a volver a pisar o seu fogar. O último que se podía imaginar cando marcha para Madrid é que nunca máis iba a volver a ver a mirante parte dos seus familiares, a todos eses sobriños que acollera na súa casa como seus fillos, como o avó, que nunca máis iba a volver a ver a mirante parte dos seus amigos e amigas, tanto do ámbito empresarial, social, como político, que moitos deles, moitos que están nesta foto, regresan no último tren a Galicia dese 17 de xullo e van a topar nos días seguintes, nas semanas seguintes, nos meses seguintes, a súa morte aquí no noso país, que nunca máis vai volver a ver a súa cidade de adopción e o seu pobo natal, que vai a estar separado da súa muller nada menos que durante 11 anos. Evidentemente, todo iso, unha persoa Alejandro Viana, era o último que se podía imaginar, por moito que hubiera unha tensión social e política nese momento, que iba a acontecer tal cousa. E ademais, con algo engadido, non só todo o drama que pode supoñer do punto de vista psicolóxico para unha persoa como Alejandro Viana, o impacto que supón o golpe de Estado con todas estas implicacións, sino que temos que engadirlle a incertidumbre, non? Porque nos ahora xa sabemos o que pasou, como rematou a cousa, que dentro do malo non rematou especialmente mal, pero el o que vai vivir a partir dese momento é unha incerteza continua, donde nunca sabes o que vai pasar o día seguinte, non sabes como vai rematar a guerra, non sabes que vai pasar unha vez que cruzas a Francia, cando empeza a guerra mundial, con a ameaza dos alemáns, todo unha incerteza continua durante nada menos que 6 anos, non? Bueno, ese sufrimento, eses asasinatos tamén llevan a tocar directamente a Alejandro Viana. Un dos seus sobriños que acollera na súa casa, Javier Estévez Viana, é detido en Pontareas, torturado nos baixos da casa do Concello de Pontareas e asesinado no cemiterio desta localidade. Outro dos seus sobriños, Manuel Estévez Viana, que era médico en León, alístase como tenente médico do exército republicano e no mes de setembro morre en combate en Toledo e deixando orfos estes dous nenos que vedes aí, que xa eran orfos de nai e quedan orfos que formalmente, ainda que está na zona ocupada, formalmente Viana queda para o que, digamos, a administración republicana como titor dos dous rapaces. Para que fades unha idea de quen era Viana para os vigueses, e ao fío do que estaba comentando, Enrique Blain, que fora o primeiro alcalde da República en Vigo, encarcerado por o golpe de Estado, está no cárcere enfermo, acaba morrendo na cadea en Vigo, e nas súas últimas vontades deixa escrito que designa como titor dos seus 7 fillos a Alejandro Viana e Eugenio Fadrique. Creo que isto nos dá unha idea clara de quen era Alejandro Viana para os vigueses, cando Blain, pensando que a guerra podía acabar ben, quere deixar os seus fillos en mans de Alejandro Viana e tamén de Eugenio Fadrique, que, como decía antes, era tamén íntimo amigo de Alejandro Viana. Bueno, durante a guerra Viana vai estar e participar en todas as sesións de Cortes, vai acompañar ao goberno republicano no seu periplo dende Madrid a Valencia, vai asumir algúns cargos, por exemplo, no Banco de Crédito Industrial, como membro do Consello de Administración, vai participar, como digo, en todas as sesións de Cortes. Aquí tedes unha imaxe
das Cortes en Valencia, por exemplo, no ano 38, e tamén na última sesión de Cortes, a máis dramática, que se celebra nos Sotos do Castelo de Figueres en febreiro do 39, a medianoite, xa só quedan 60 diputados dos casi 500 que tiñan as Cortes españolas. Entre eses 60 diputados Viana sigue aí o Pedro Cañón, só hai 4 diputados galegos, ele é un deles. E nos horas seguintes, días seguintes, como ben sabedes, xa todo se ven abaixo, se desmorona todo frente de Cataluña e se produce xa todo ese éxodo masivo que vedes agora aquí nestas imaxes, que por certo non son nada diferentes das que estamos vendo ou vimos non hai moito tempo e vemos sempre e probablemente, desgraciadamente, seguimos vendo o resto da nosa vida, aunque a diferencia é que estas son en branco e negro e moitas son persoas, digamos, próximas a nós por orixe, e as que vemos hoxe en día son en cor, non? Incluso do punto de vista do dramatismo da dureza, probablemente, que non é cuestión de facer comparacións, estas solamente son bastante máis duras e complicadas que as de hoxe en día, non? Bueno, e este momento no que Viana tamén, con todo este medio millón de refugiados, cruza os Pirineos cara Francia, e tamén outro punto de inflexión onde convén tamén facer unha reflexión. O libro, máis alá de dar a coñecer a figura de Viana, se ten tamén algunha virtualidade, é a de facer xustiza e dar a coñecer, que é moi descoñecido, incluso para persoas como a mí mesmo e moita xente que nos interesa, ou que lle interesa a política do país, a política contemporánea de Galicia, o que pasou na Guerra Civil e no exilio, é bastante descoñecido por culpa de toda esta desmemoria na que nacimos e na que vivimos ainda hoxe en día, que pasou realmente nese momento que se cruzan os Pirineos. E pretendese tamén como un acto de xustiza co goberno republicano, un goberno derrotado que pasa a un país donde as poucas semanas ademais perde o recoñecemento institucional e oficial, perde a súa representación diplomática, o goberno da República no exilio, que é sustituída inmediatamente a finais de febreiro do 39 pola diplomacia franquista, e que, aínda así, os seus dirixentes, en lugar de marcharse como poderían ter feito, seguramente sin que ninguén o reprochara, nunha situación tan caótica como esa, deciden asumir a responsabilidade moral de, na medida do posible, quedarse ali para intentar axudar a toda esa masa de refugiados que acaban de cruzar os Pirineos e que son acollidos dunha forma absolutamente lamentable por unha democracia occidental que, como moitas outras, dera as costas á democracia española durante os anos de guerra e que, neste caso, vai a tratar de forma absolutamente inhumana aos refugiados, non? Con exemplos como este, porque a metade dos refugiados aproximadamente, os que tiñan idade militar, son internados directamente en praias, sin nada máis que alambradas nas primeiras semanas, sin ningún tipo de teito, tendo que refugiarse, facendo buracos na area para protegerse das inclemencias do tempo, nun inverno, ademais, moi duro como foi o inverno do ano 39, tamén no Mediterráneo francés. Aquí vedes un exemplo, 90.000 persoas dentro dunha praia. Nos podemos intentar imaginar o que é iso, 90.000 persoas nunha praia sin un tipo de atención, sin un tipo de asistencia, sin un tipo de cobixo. Non é a única, hai máis praias ao longo da costa francesa onde se van a instalar estes campos que se chaman de concentración, non como sinónimo de exterminio, sino como sinónimo de refugiados, pero que tampouco teñen nada que ver cos campos de refugiados actuais, non? Bueno, imaxes, como digo, impresionantes e que tamén nos poñen de relieve o triste e o lamentable que é ver como moita xente, afortunadamente, tivo unha gran sensibilización cando foi o éxodo dos ucranianos estes últimos meses a nivel do Estado e a nivel do seu país, pero saber, e triste tamén ao mesmo tempo saber que a mirande parte de todas as persoas que se sensibilizaron lógicamente con esa situación son absolutos descoñecedores de que iso mesmo que están vendo e que tanto lles conmove nestes momentos o vivimos nós, a nosa sociedade, o viviron os nosos antepasados, os nosos avós, os nosos tíos bisavós, e é absolutamente descoñecido, tanto é así que prácticamente a ninguén se lle ocurriu facer ningún tipo de paralelismo, a pesar de que estamos en pleno debate sobre a memoria histórica, etc. É unha ocasión de ouro, no que momento que hai unha sensibilización social para recordarlle a xente que iso mesmo se viviu aquí e estivo oculto durante décadas e décadas ata os nosos días, non? Bueno, como dicía, toda esta masa humana había que atendela. E o que foi o goberno da República no exilio é constituir un servicio que se chama Servicio de Evacuación de Republicanos Españois, que se vai encargar justamente de dar asistencia en alimentos, asistencia con roupas, asistencia sanitaria a todos estes centos de miles de refugiados, alugar castelos, albergues para aloxar neles a mutilados de guerra, para facer colonias infantís,
dar subsidios a familias francesas para que acollan nas súas vivendas, nas súas casas, a exiliados e a refugiados republicanos. E así, un longo, etcétera. Algo que se fai porque o goberno tivo a previsión de sacar moitos recursos do Estado, ese famoso oro de Moscú tan denostado, que serviu precisamente para evitar maior sufrimento a ese medio millón de persoas que cruzaron os Pirineos. E nese exemplo que dá o goberno republicano está tamén Alejandro Viana. Alejandro Viana, que ese momento xa ten 62, 63 anos, que perfectamente se pode marchar para México, que tiña a salvo boa parte da súa fortuna, porque tiña Portugal, tiña outros lugares, todo o que non eran bens inmobles aquí, o tiña perfectamente a salvo. Viana, que podía marchar para México, onde tiña xa dous sobrinhos ali tamén exiliados, e refacer a súa vida, ninguén lle reprocharía, decide quedarse en Francia e decide, ademais, asumir unha responsabilidade neste organismo. Unha responsabilidade que é a de xefe de migración, unha sección dentro desa organización que é a que se vai encargar de organizar expedicións colectivas en barco para intentar sacar a máximos refugiados posibles de Francia rumbo a América, onde é máis doado que podan refacer a súa vida, porque teñen familiares, por cuestións de idioma, etc. etc. Ele o que se vai encargar diso, e seguramente non é casualidade que contara con Alejandro Viana para esa misión. Dicía antes que o goberno republicano non tiña recoñecemento en Francia, actúan prácticamente na clandestinidade únicamente cun amparo que lles dá diplomáticamente o goberno mexicano, que é o único prácticamente, junto co soviético, pero especialmente o mexicano, que está a altura das circunstancias, tanto na guerra como despois no exilio, e cunha certa tolerancia francesa inicialmente. Pero, no fondo, na clandestinidade, o que implica que non poden ter os fondos ao descuberto, non poden ter contas bancarias. Hai acordos entre o goberno francés e Franco, polo cal Francia se compromete a devolver todo o patrimonio que podan recuperar en Francia sacado polo goberno da República. E iso implica dificultades para poder manexar todas esas cantidades de diñeiro. Como digo, non é casualidade que recurran a Viana. Viana fora exportador. Viana sabía moito de manexar capitais entre diferentes países. Viana fora, ademais, exportador en un porto Porto de Vigo. Sabía moito de flete, sabía moito de organizar embarques. Por tanto, era un gran coñecedor da materia. Neste caso, non era para exportar bens, era para transportar persoas, pero evidentemente era unha persoa que tiña unhas capacidades xa máis que acreditadas. E asume esa responsabilidade neste organismo. Aquí vedes un exemplo de unha ficha modelo do censo de refugiados que comeza a facer o SERE, nada máis cruzar os Pirineos, para saber quen son, onde están, porque dicía que 250.000 aproximadamente foran internados en campos de concentración, a outra metade aproximadamente mulleres, nenos e anciáns son dispersados por todo o Estado francés, provocando ademais a perda do paradoiro entre familiares, con todo o que iso significa de angustia e de drama, non? Bueno, como digo, Viana vai ser o encargado e o responsable máximo de embarques tan míticos do exilio como o Mexic, como o Ipanema, onde marcha, entre outros, Florencio Delgado Gurriarán, a quen se dedicou este ano o Día das Galegas, a máis de outros moitos intelectuais, persoas da cultura e políticos, o barco Sinaya. Viana vai estar en Burdeos xunto con Pablo Neruda, o poeta chileno, que é o cónsul especial de Chile en París, para organizar o flete do barco Winnipeg con máis de 2.000 refugiados con destino a Chile. E, como vedes, lógicamente nos barcos todos os exiliados facían ese recoñecemento explícito ao goberno mexicano, que sempre practicou a política de portas abertas sin un tipo de restricción ni límite prácticamente a todo canto exiliado quixera marchar para México, a pesar de que iso podía provocar ese goberno e o seu presidente Lázaro Cárdenas problemas internos no país, porque tamén había rexeitamento social, outra cousa da que sería bo facer tamén memoria neste país. Aí tedes un exemplo de Lázaro Cárdenas, que debería ter un monumento probablemente en todas as cidades do Estado español en reconhecemento ao seu exemplo, non? Bueno, chegamos a finais do verano 39, se organizaron fletes onde salieron aproximadamente 7.000 persoas con esas expedicións que organiza Alejandro Viana, tamén con outro Ponteareán, Candeira, que é tamén de izquierda republicana, que vai estar sempre con eles, podedes verlo os que leades o libro. E chegamos a setembro e empeza a Segunda Guerra Mundial. Francia entra en guerra con Alemania ten a máis un pacto con a Unión Soviética, e iso deriva en que as autoridades francesas empezan a ter xa unha actitude de moita hostilidade hacia os republicanos e de maior connivencia cada vez co franquismo e coa diplomacia franquista. Nese contexto, estamos a finais do ano 39, Viana se converte xa no director xeral de todo o servicio de evacuación.
xa é o responsable máximo de todo o servicio de evacuación. Aquí tedes unha ficha, un exemplo dunha das centos de fichas que hai, por exemplo, na Fundación Sabino Arana, de exiliados, fichas do SERE, asinadas por él como director xeral. Bueno, esa presión francesa se vai traducir en intervencións policiais en todas as oficinas do SERE que ten en París e nas súas delegacións en diferentes cidades deste país, intervencións onde se incautan de documentación, onde se incautan de vestimentas, de prendas de vestir, vai haber tamén de cartos en efectivo, do que hai en efectivo, e tamén vai haber en paralelo unha causa judicial donde os tribunais franceses investigan a procedencia do diñeiro que está empregando o SERE. Viana é chamado a declarar en infinidade de ocasións, o seu domicilio é registrado tamén en inúmeras ocasións, e el mesmo vese obrigado a sair nunha ronda de prensa en París ante os xornalistas para defender a actividade e a legalidade e a limpeza da actividade que está facendo o SERE, e incluso a dicir algo que solamente non pensaba, pero que conviña a dicir diplomáticamente, que era falar ben do goberno francés e do gran esforzo que estaba facendo tamén por atender aos refugiados. Bueno, como proba simplemente a título de exemplo de en que consistía a actividade diaria e coteando SERE de Alejandro Viana en particular, aquí tedes un exemplo dos centos ou milleiros de cartas que hai de Alejandro Viana aos diferentes delegados que estaban nas cidades onde había eses campos de concentración nas praias. Neste caso, o delegado de Perpiñán, onde lle comunica que lle envía 4.400 francos importe da construción de próteses para que non leo ben aquí, 22 enfermos, para 22 enfermos. Este era o día a día da actividade que facía este organismo. Este tipo de cuestións xa de detalle dirixidas, cando menos, a reducir o sufrimento de todas esas persoas que estaban en Francia. Estamos sempre a principios dos 40, continúan as expedicións colectivas sobre toda a República Dominicana, e Viana se converte tamén no representante en París de diferentes sociedades galegas de Latinoamérica que recurren a él enviándolle cartos e listaxes de persoas que están en Francia para que él as localice, lles consiga os visados, permisos de residencia, visados de saída, lles busque o aloxamento nos lugares de embarque, lles consiga os embarques en barcos de liña regular, e a través desta vía tamén salen centos e centos de refugiados, de tal maneira que entre unhas expedicións e estes barcos regulares se estima aproximadamente en unhas 17.000 as persoas que saen nestas expedicións que organiza Alejandro Viana xunto con Pastor Candeira e outros funcionarios do goberno republicano. Chegamos xa ao mes de maio, os alemáns entran en Francia, no mes de xuño xa ocupan París, 2 días antes da ocupación de París, Viana escapa rumbo ao sur, a Burdeos, como milleiros de parisinos neses días. Xa Burdeos está baixo os bombardeos alemáns, ali están fuxindo incluso tropas polacas, tropas aliadas que marchan rumbo a Inglaterra, e ali Alejandro Viana aínda vai ser quen de organizar un último embarque, o do Cuba, con 500 refugiados. Aí marchan os últimos traballadores que quedaban xa poucos do servicio de evacuación, e tamén eses días Viana se encarga, isto sabemos gracias ás memorias de Ramón López Barrantes, que conta con moito detalle, se encarga do aloxamento de aproximadamente 15 dirigentes republicanos moi significados: Negrín, o presidente do goberno, varios ministros, Casares Quiroga, o republicano coruñés íntimo amigo tamén de Alejandro Viana, que chegan protegidos baixo o pabillón mexicano a Burdeos, que se esconden na embaixada chilena e que, baixo identidade falsa, marchan un barco grego nas adegas dun carboeiro grego rumbo a Inglaterra. Pero tampouco marcha Alejandro Viana entre nesa pequena expedición, e tampouco marchaba na do Cuba, e a mí a verdade é que cando estaba na investigación non entendía moi ben cal fora o motivo por que non marchara, cando aquilo xa non había realmente nada que facer, e a situación pintaba moi mal, sobre todo para os que tiñan responsabilidades. E tiña moitas máis engadidas as que xa tiña aquí, porque estivera manexando fondos da República, e iso acrecentaba moito máis a súa responsabilidade a ollos do franquismo, tanto así que se pedía a súa extradición por parte de Franco. Bueno, neses días, por certo, el manda unha carta, unha postal a súa irmán Consuelo Pontareas, esta que vedes aquí, simplemente moi escueta, dicindo que confirma a súa postal e que continúa sen novedade. Decía pouco, pero decía moito, porque era unha postal de Burdeos, aí vedes o cuño invertido da censura militar pola que pasaba toda a correspondencia que chegaba a Ponteareas. Bueno, como digo, ele non marchaba e non marchou, e non sabía moi ben por que non marchara, ata que no marco de investigación aparece de repente publicado un libro con toda a correspondencia do embaixador de México en Francia, en París,
nesas datas exactamente. E aí aparece unha carta de Alejandro Viana a este embaixador, donde ele mesmo explica que foi o que pasou. E o que pasou foi tan sinxelo, e eu digo prácticamente literalmente en nuestra recollida, que ele decidiu quedarse xa incluso cando Burdeos é ocupada polos alemáns, porque consideraba que a súa obriga era continuar atendendo moral e materialmente os exiliados e refugiados que todavía permanecían en Francia. O sea, aplica a máxima de que o capitán é o último en abandonar o barco, aínda que sexa arriscando, como arriscaba, a súa propia vida e a súa propia integridade. E efectivamente é así porque, como ben sabedes, a partir dese momento xa o franquismo ten a complicidade necesaria cos alemáns de Gestapo para comezar xa non extradición, sino directamente secuestros, como o de Compáez, o presidente da Generalitat Catalana, Fernández Vega, o doctor Fernández Vega de Pontareas, de Izquierda Republicana, que fora gobernador civil de Málaga, que é secuestrado, íntimo amigo de Viana, secuestrado, enviado a España e fusilado. E Viana tamén sufre un intento de secuestro, el mesmo conta na súa correspondencia, dicindo que, afortunadamente, recibiu unha confidencia o día anterior e esa noite os que vivían con él deciden esconderse en diferentes hotéis de Burdeos e, finalmente, ainda que unha das compañeiras de piso sí que é detida pola Gestapo, eles consiguen escapar e cruzar Francia de oeste al este, andando en autostop como poden, ata chegar a este pobo na fronteira con Suiza, la Louvés, onde quedan escondidos, agardando ter a oportunidade de poder escapar. Desde aí contactan co consulado de México en Marsella, con Gilberto Bosques, que é o subcónsul, e con Portela Valladares, que vive tamén na zona mal chamada Libre, dos colaboracionistas franceses cos nazis, ata que en novembro do 40, e como digo, con unha certa protección que lle seguían brindando os mexicanos para evitar esas extradicións por razóns políticas, se desplazan a Sanary-sur-Mer, un pobo preto de Marsella, porque teñen a posibilidade de embarcar nun buque rumbo a América. Finalmente ese embarque se frustra precisamente por a intervención dos franquistas, da Gestapo, etc. E teñen que seguir agardando nesa incerteza e na clandestinidade. Hai detencións incluso Portela Valladares é un dos detidos, e pide a extradición, que finalmente se consigue evitar, e por fin en xaneiro do 41 embarcan finalmente neste buque o Alsina 200 republicanos, entre eles tamén Alejandro Viana, e con centos de xudeos, austríacos, húngaros que fuxen da barbarie nazi en Europa. Era unha viaxe que tiña que leválos aproximadamente en 20 días a Bos Aires para poñer fin, por fin, a todas estas penalidades e toda esta traxedia. E o que se prometía unha viaxe relativamente tranquila se acaba convertendo, como se unha maldición se tratara, nunha nova odisea, tamén chea de incertezas, porque aos poucos días fan escala en Dakar, na capital de Senegal, e se miran impedidos de continuar a viaxe, non poden cruzar o Atlántico, non teñen o permiso dos ingleses, é moi perigoso facelo sin ese permiso porque non sería o primeiro barco de pasaxeros que é afundido no Atlántico, estamos na Guerra Mundial, é un barco de bandeira francesa, país ocupado por Alemania, e por tanto non consiguen sair dai, permanecen vivindo dentro do barco durante nada menos que 5 meses, nun país tropical, con todos os problemas de enfermidades, de feito hai varias persoas que morren da pasaxe nesas condicións paupérrimas. El vai ter, curiosamente, a ocasión de novo de manexar fondos da República para axudar a refugiados, envíanlle dende Londres o goberno republicano 100.000 francos que reparte entre a pasaxe para que podan sobrevivir durante 6 meses. Finalmente son devoltos ou son trasladados, mellor dito, a Casablanca con risco de ser repatriados a España. Casablanca, xuño do 41, estamos exactamente no mesmo que podedes ver na película Casablanca, que a mire poderá trasladarse exactamente o que estaba vivindo Alejandro Viana, con todos os refugiados, todo, pues, como os alemáns campaban as súas anchas os franceses ali, e aquí el internado xunto cos demais durante varios días, primeiro nun campo de concentración en condicións moi penosas, da que consiguen sair grazas á intervención do cónsul de Bos Aires en Casablanca. El finalmente se instala nun hotel desta cidade e dende aí empeza a facer numerosas xestións. Este é un exemplo de algunhas delas, por carta, co goberno republicano, co consulado mexicano en Marsella e con Lisboa, onde el ten moitas relacións para a súa actividade profesional da súa vida. Lisboa, onde hai unha organización xudea que fleta barcos con frecuencia para sacar xudeos con rumbo a América. Bueno, finalmente, como resultado de todas estas xestións es que realizan outras organizacións, consiguen finalmente o 30 de outubro do ano 41 embarcar neste buque, o cual neste buque portugués, que agora sí, por fin, os leva hasta México, onde desembarca en Veracruz o 18 de novembro do ano 41. Aí vedes a ficha del como inmigrante, como exiliado. 6 anos despois o fará a súa muller, Josefina de outras Fábricas. Aquí tedes tamén
a súa ficha, e el en México dando novamente mostras da súa capacidade, xa ten 65 anos, 66 anos aproximadamente, e el, como digo, dá de novo mostra da súa capacidade, compra unha farmacia uns emigrantes ponteareas que teñen unha farmacia en México DF, que a convirte nun moi próspero negocio, de coloca a traballar o alcalde republicano de Ponteareas, e el participa en todo o que é a vida social do exilio en México, na fundación do Ateneo Español en México, participa tamén nas cortes no exilio que se celebraron na 45, onde se reencontra con vellos amigos como Castelao, outros deputados, aquí tedes tamén nunha foto de la baixo a esquerda con Pardo Galloso, deputado de Ciudad Republicana tamén galego, arriba nun banquete con outros exiliados, e así ata o ano 52, no que vai xa esmorecendo a súa vida, obviamente xa postrado nunha cadeira de rodas, coa súa muller pouco antes xa do seu falecemento, o 30 de abril do ano 52, fixo este ano 70 anos do seu falecemento. Bueno, como vedes, non fixen spoiler, ainda que o pareza, xa avisei de que o resumo se me daba mal, xa pido disculpas de antemán, digo que non fixen spoiler, hai moitas cosas que non contei, que están no libro, pode dar fe Tino deste extremo. Como digo, supoño que os parecerá seguramente sorprendente, non ter escoitado, incluso a xente interesada nesta época da nosa historia, seguramente non ter escoitado nunca ni tan sequera o nome, xa non digo saber algo da súa trayectoria, tan sequera ter escoitado falar do nome Alejandro Viana, cando vedes que se relacionaba con persoeiros que son sobradamente coñecidos de todos e todas nós, non? Bueno, isto non é máis que un exemplo do que foi a anomalía do paso da ditadura á democracia no Estado español e de non ter feito un traballo de recuperación e de restauración da memoria e de recuperación da vida de persoeiros e personaxes como Alejandro Viana, que tiñan que ser verdadeiros referentes, non? No noso país, non só referentes ideolóxicos ou políticos, sino referentes éticos, non? Eu un momento comento a vida de Alejandro Viana racha tamén con moitos tópicos, non? Por exemplo, ese tópico de que aquí nunca hubo unha burguesía comprometida co país, tal, é totalmente falso, non? Isto é unha boa prova, sí que a hubo, o que pasa que a eliminaron no ano 36. Que sería este país se non tivera pasado o que pasou no ano 36 e persoeiros como Alejandro Viana e tantos outros puderan ter continuado con normalidade a súa vida aquí e puderan ter deixado o seu legado tamén con absoluta normalidade aos seus descendentes, non? Tanto políticos como familiares. Teníamos seguramente un país absolutamente diferente do que temos hoxe en día, se pensamos en todo o capital humano que se perdeu por culpa do golpe de Estado e da Guerra Civil. Alejandro Viana non ten ningún tipo de recoñecemento, ni tan sequera en Vigo a súa cidade de adopción, ni en Ponteareas a súa natal, tenemos que resolver os que temos ahora responsabilidades de goberno, ainda que haxa conflicto de intereses, porque é realmente vergonzoso, non? Que non este ainda resolta esta anomalía. E é curioso, porque vedes que no libro, bueno, se chama o Schindler galego, son un pouco comercial, porque, bueno, as comparacións aquí son un pouco odiosas, é un amigo historiador que me di, en realidade, eso non é ni siquiera correcto cronolóxicamente, máis ben, Schindler sería o Alejandro Viana alemán, porque Viana, para empezar, foi antes, e en medio se facemos comparacións, claro, vedes, se buscades en internet o Schindler mexicano, Gilberto Bosques, o cónsul de Marsella, con quen Viana ten moita relación, e vedes infinidade de información, libros publicados, traballos de investigación, documentais, xornadas, homenaxes que se fan periódicamente a un país que lle tocou isto moi tangencialmente. Buscades o Schindler portugués, Aristes de Sousa, tamén diplomático, cónsul en Burdeos, que efectivamente durante unhas semanas deu moitos visados a moitos xudeos para que puderan sair pola península rumbo a América, con recoñecementos impresionantes, con unha sorte de museo en Vilar Formoso, na fronteira con España, onde se recoñece todo o que fixo, outro país que lle toca tangencialmente. Dos persoeiros que, sin quitarlle mérito que fixeron, actuaban baixo paraguas e a protección diplomática dos seus países e arriscaban, en certo modo, a súa carreira diplomática, como o caso de Aristes de Sousa, pero nada que ver con Alejandro Viana e outros moitos como Viana que arriscaban a súa vida, literalmente, como foi o seu caso, non? Como digo, é realmente incrível que a estas alturas isto esté sin resolver e que incluso prácticamente casi 50 anos despois da morte do dictador, en fin, da dictadura, incluso cando se fala de memoria histórica, e que os veces vemos que estades implicados en todo o movimento, en memoria democrática, se faga non sin polémica, non? Que é máis
sorprendente que ainda se este discutindo si isto se debe facer, non se debe facer, si hai diferidas, etc. Realmente vergonzoso que ainda esteamos a esta altura nesta situación. Bueno, eu dicía antes que facer o traballo de Alejandro Viana, que era, ou fora para min, un traballo casi como de resurrección, non? Teño a sensación de que está vivo, non? Agora, non creo no máis alá, pero moitas veces me gusta pensar en que exista o máis alá, porque estou seguro que Viana estaría encantado de ver que despois de 70 anos, non? Totalmente sepultado aí baixo unha lousa de esquecemento e silencio, non só sae, digamos, a luz, sino que con actos como este e con asistencia tan nutrida como a que temos hoxe aquí, que estou realmente impresionado, vos felicito aos organizadores polo éxito, pois me estades axudando, obviamente, nese objetivo de resucitar a Alejandro Viana e traelo aquí entre todos e todas nós. Nada máis e moitas grazas. Como vedes, a intensidade da charla de Roberto é impresionante, pero un pouco tempo. No, pero o que quero decir que a mesma intensidade é que un atopa lendo o libro, que é o que comentabas ao principio de que rompeches moito os miolos, non, para ver como podías contar, resumir, facer amigable, non? A lectura. Sí, amena. No sentido de que os documentos, sabe tamén Pepe Álvarez, que está aquí, outro gran colaborador da asociación, investigador como Celso, que os documentos oficiais, as cartas, todo o material que utilizades non é moi amigable moitas veces, pero aquí conseguiches unha con ese estilo teu, enlazando os distintos párrafos de cartas, de documentos e demais. Digo que esa intensidade que notamos aquí na conversa, na escoita, que temos tamén no libro, e que lo recomendo de corazón. De verdade que foi unha das lecturas máis sorprendentes dos últimos tempos, que máis me chegou, unha pola miña ignorancia no caso de Alejandro Viana, dúas, que me pareceu fascinante a súa vida, a súa ética. Eu que resumo aí é a ética e as mensaxes, os paus que lle mete algúns aos representantes os últimos, que se bota en falta moitas veces na sociedade actual. E nada, se alguén quere facer algunha pregunta. ¿No? Mira, perdona, yo soy hija de una ahijada de él, porque yo soy de los Garra de Santiago, Julio de Santiago, de Fuentareas. Muy bien, pues o acabar falamos, ¿eh? Y la abuela Bruna, que era mi bisabuela, fue que se trajo a Alejandro a Vigo. Pues sí. Claro. Y Enrique, mi abuelo, era del almacén... Que se chamaba Bruna, ¿no era Bruna? La abuela Bruna. Bruna Garra Castellazuelo. Eso es, que en realidad era mi bisabuelo, que yo le llamé la abuela Bruna. Y Alejandro y a Josefina, sí. Para mí la madrina, siempre, porque mi madre siempre le llamaba la madrina. Y cuando ella regresó de México a Vigo, bueno, nosotros vivimos en lo que actualmente ahora es Climarral, igualmente en General Aranda. Sí, y ella fue internada allí. Eso es. Y entonces, claro, venía siempre a casa de mamá, pues a merendar, al mediodía, a comer los domingos y tal. Y la madrina, siempre la madrina. Y es más, tenemos una foto en nuestra casa de Canido, preciosa dedicada a mi abuelo. Hombre, pois. Decía que a investigación sigue aberta. Este é o exemplo, non? De que siguen aparecendo cousas. Y era cuando sacaban a los republicanos en los camiones de huevos a la artística de Valencia. Eso es. Y como los huevos se transportaban en paja, hacían un curruncho dentro, metían ahí y salía mi abuelo
los sacaba todos por la frontera hasta llegar hasta que, claro, desapareció el almacén de huevos y desapareció todo. Pois que sorpresa me acabas de dar, porque levo bastantes anos intentando localizar, na medida do tempo que ten, a descendentes de todas esas persoas coas que tivo relación, de Espino, de Corval. Bueno, un día, igual que eu teño estas fotos donde salen estas persoas, pois as familias teñen fotografías moi interesantes. E agora me acabas de dar unha sorpresa. Sí, sí. Y tengo la foto en Cañido de cuando se hizo lo de tranvías, que la reunión fue en Toralla, y están todos ahí, y están ahí. Esto es impresionante. Así directo, Pois moitas grazas e cando rematemos non marches, espera por mí. Pero por mí, por vais ao meu teléfono. O fío do que decía Tino antes sobre o libro que é ameno e tal, bueno, xa dixen antes... Non te teño que adorar a ti. No, xa. A ver, é certo que a xente que non me coñece modín, se modín xente que non me coñece, podo fiarme, os que me coñecen podría dubidar o mellor, pero dicía antes que non era tanto mérito meu como mérito dos materiais tamén, ou máis xente que estén usados, pero sí que é certo que a conclusión que saca moita xente, tanto a escoitar a historia como contei hoxe aquí, pero sobre todo ler o libro, é da épica que ten a historia, que fai que moita xente o verbalice dicindo que é unha historia de película, porque realmente ten todos os ingredientes para un guión de película. Se que tiramos un Spielberg que tivera un compromiso co seu país, coa súa historia, co drama que se puxo isto, seguramente xa habería máis de unha película, pero probablemente con esta historia se faría que, por certo, no mundo que vivimos sería a mellor maneira de popularizar a figura de Alejandro Vilar e chegar a todas partes, sobre todo se fora un éxito destes de Netflix ou de unha película, unha longa metraxe que tivera unha gran repercusión. Ingredientes hainos, non? Outra cousa é que haxa que este disposto a facelo, pero o que sí é certo é que, desgraciadamente para él, porque tivo que vivir e sufrir todo iso, pero desde o punto de vista argumental e, digamos, de guión, pues ten todo o necesario para que se faga. Un amigo, Alfonso Pato, que me presentou en Porriño, que se encarga responsable do Festival de Cannes en Porriño, dicía, bueno, isto daría para unha película, decía, sí, pero bueno, sería unha produción moi cara. Porque claro, hai que os escenarios e os estas son complicados, pero bueno, a ver, non o descartamos, estamos vendo, intentando, tanteando a ver se alguén se anima a facelo, porque sería unha gran axuda para difundir a súa vida. Sí, dá xogo de forma clara. Bueno, polo menos non te vas de vacío, te vas contento polo aforo que tivemos aquí. Xa me iba contentísimo, pero ahora xa... Os datos que te acaban de dar, que o mellor mezclado coa información que te pasei antes, pois podes acadar susto en que momento chegou Josefina de volta aquí, si no 52, si no 53, ou si no 54. Bueno, hai unha cuestión que, de feito, na nova edición que sacamos agora, tanto que está como en galego, tivemos que facer un pequeno cambio con respecto á primeira, porque na primeira o que dicíamos é que ele fora enterrado en México, porque era o que estaba documentado e era fehaciente, e que mo avó a veces comentaba, non sei se Josefina truxo os restos, e nos contactos que pude facer naquela época ninguén o sabía con certeza, ata que non hai moito tempo, que non sei porque non se me deu antes, pero o meu irmán foi a México e dixe, bueno, xa que vai a ver se localiza o Panteón, e saca unha foto e tal, bueno, logo cando mirei que aquilo tiña non sei cantas hectáreas o Panteón español, dixo, bueno, a buscar, e decidín chamar para preguntar. E claro, e cando pregunto, de unha forma moi rápida, me sorprendeu, e como se chamaba? E me di, no, foi exhumado en 1964. Entón nos quedamos totalmente desconcertados e a base de certas investigacións, co Concello de Vigo, onde non está tampouco documentado, pero bueno, por toda unha serie de investigacións que fomos facendo, temos a conclusión prácticamente casi ao 100%, faría falta facer probas de ADN en cinzas ou restos que poda haber, pero que está enterrado no cemiterio de Pereiró, ainda que non hai, a día de xa ainda ninguna placa ni nada, intentaremos tamén solventar esa cuestión, pero a idea que tiñamos é que estaba en México enterrado e en realidad está soterrado en Vigo. Era unha incógnita para min durante todos estes 20 anos de investigación donde estaba realmente, se seguía lá ou non seguía lá. Onde pensas que está enterrado? Porque onde está o meu avó
Está solo José de outras fábricas, pero Josefina non... Aí tampouco aparece nada de Josefina, pero é o único panteón familiar dos Dotras. Sí, pero perdona, pues me parece... A ver se vamos a descubrir ahora algo e aí vamos a ter que modificar a seguinte edición. Todos. Yo creo que están enterrados arriba, en Cuentareas, en la Caneda, en la Canuda. En Canedo? En Canedo. Non, en Canedo non hai cemiterio, ademais, en Canedo está o convento, pero aí non hai cemiterio. Sí, pero ahí te das cuenta que está el Cristo de la abuela de Castellanzuelo. Pero eso é no Alto da Gloria. Pues ahí. Sí. Pues ahí. Eu creo que non, pero logo falamos, porque che dixeron o te escutaches. Vale, pois logo falamos, non vaya a ser. Decía la madrina cuando a mamá... Mira que se ustedes ao final lo logo a casa. Bueno, Decía, quiero ir allí. pois falaremos por aí investigar. Quiero ir allí. Bueno, pues moitas grazas a todos. Quen queira adquirir un exemplar,